22 adegas daranlle forma este ano a Festa do Viño de Meaño. O evento vive neste 2026 unha edición redonda coa celebración do seu 25 aniversario. Este venres, na súa presentación, o alcalde destacaba a evolución da festa, convertida agora nun gran escaparate pros adegueiros da zona. Eu creo que acertamos no formato que temos, que sempre decimos que é un formato con criterio, diferenciar as tres partes, digamos, da bodega, a zona da carpa onde están as bodegas, a zona de comida debaixo dos árbores e a zona musical en unha zona colindante. Ese é un formato que tiñamos en mente, que queríamos ejecutar e creo que está saindo moi ben. Cada ano se vai incrementando e que se está consolidando. A Festa do Viño vaise celebrar os días 17, 18 e 19 de xullo. O rexedor fai un chamamento a veciños e visitantes a apoiar o sector, do que viven moitas familias no municipio. O concello con maior número de bodegas formato pequeno, formato mediano, formato grande e tamén quizáis o concello con maior número de viticultores e quizáis tamén o concello con maior número de superficie dedicado a viticultura. Mais aló do viño, un dos grandes reclamos é a programación musical ao longo das 3 xornadas. Tamén a destacar o pregoeiro desta edición, o televisivo Carlos Sobera. A programación musical para o vernes sería o Grupo Asia e o Grupo América, para o sábado sería a banda de música coa verbena sinfónica e a orquesta Cinema, e para o domingo teríamos a orquesta Panorama. Pregoeiro, este ano vendrá de pregoeiro Carlos Sobera, unha novedade, creo que é un bo pregoeiro. Como xa habitual, no marco da festa, farase o nomeamento de preto dunha dúcia de cabaleiros. Nomeáronse cabaleiros, nomeáronse 8, e logo nomearemos posiblemente 3, 4 máis, os de honor. Outra das novidades desta edición é a creación dun himno, unha peza musical coa que se pretende recoller a esencia de Meaño.